O consumo de tabaco sinálase como responsable de máis de 63.000 mortes o ano pasado en España e sen o seu consumo poderían reducirse o 30% dos casos de cancro. Máis de 146.000 persoas son fumadoras a diario na provincia de Pontevedra, segundo estimacións do Observatorio do Cancro da Asociación Española contra esta enfermidade. Deles, case 10.000 teñen entre 15 e 24 anos. Co gallo do Día Mundial sen Tabaco que se celebra mañá, a asociación puxo sobre a mesa estes datos. Co tabaco, como que estamos máis acostumados, non? Xa temos a unha sociedade fumando durante moitísimos anos e xa podemos ver as consecuencias devastadoras que o consumo de tabaco ten na saúde. Que pasa? Que agora temos os novos dispositivos, que é algo moi novo, algo das novas xeracións. Estes novos dispositivos preocupan en moitos profesionais. Son vapeadores, cigarros electrónicos, tabaco quentado ou bolsas de nicotina, máis coñecidas como snus. Promocionanse case como algo inofensivo entre a mocidade, pero si teñen impacto na saúde. Que venden como se foran produtos inocuos para a saúde e realmente agora acabamos de ver, ¿no?, como a doutora Valladares nos explica que isto xa está relacionado, este consumo, con diferentes enfermedades como pode ser a EVALI. Temos ao final que equiparar estes novos dispositivos ao tabaco tradicional. Como comentaban, teñen compostos que ao entrar en combustión xeran aerosois tóxicos. Seguramente escoitaches algunha vez que cando vapeas ou cando consumes cigarrillos electrónicos inhalas vapor de agua. Vale, isto non é real, isto é un mito. A mocidade e o público diana o que a industria tabaqueira dirixe estes produtos faino coándose nos seus ambientes. Están en redes sociais, buscan a promoción dos influencers e mesmo financian grandes eventos, como festivais de música, para chegar aos máis novos. O obxectivo da industria son as persoas máis jóvenes, mozos e mozas, están presentes en festivais moi grandes, moi potentes, financian este tipo de festivais, están presentes con stands promovendo o seu consumo. Para dar a coñecer o impacto destes dispositivos na saúde e ofrecer unha visión completa, a Asociación Española contra o Cancro en Pontevedra celebrou hoxe un encontro informativo, unha cita dirixida a sensibilizar a sociedade e fomentar estilos de vida máis saudables, sempre coa mente posta en conseguir esa primeira xeración libre de fume no ano 2030. É a través dos máis mozos e mozas. Vale, son eles os que teñen que ter a palabra, os que teñen que fomentar políticas que promovan espacios libres de fume, nos que a poboación que non é fumadora este segura, protexer a poboación infanto-xuvenil, sobre todo desnormalizar o consumo, isto é o máis importante. A asociación presentou tamén a campaña coa que busca contrarrestar a promoción da industria tabaqueira. Veñen de crear o Real Fest, unha simulación dun cartel de festival de música no que no canto de anunciar artistas aparecen os efectos negativos e enfermidades que poden provocar o consumo de produtos do tabaco e a nicotina.